Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio e na televisión de Cerceda ca información. Hoxe, en concreto, venres 28 do mes de novembro, falaremosles do pleno que tivo lugar onte, da programación do Nadal, tamén do monólogo que poden ver este sábado, mañán, do simulacro de incendio que tivo lugar esta semana no Colexio Cruce. Dimos a falar deso porque tamén é útil e interesante. Falaremos dun campamento de Nadal que xa se poden anotar, do Comité de Seguimento do Fondo de Transición Xusta que na xornada de onte e antonte estiveron en Cerceda. Haberá un corte de agua importante o próximo martes. Falaremos da renovación do DNI e do termalismo social do Inserso e, como non, tamén dos deportes, dos partidos desta fin de semana dos nosos equipos. Por último tempo, para mañán, chega pois con unha nova fronte que vai a traer nubes e precipitacións. Comenzamos a crónica da xornada falándolles de un pleno. Onte tivo lugar un pleno ordinario no que, en este caso, pois sería ou se corresponde ao último pleno ordinario deste ano e que, en este caso, se o queren seguir, se o queren ver, poden facelo pois o remate deste informativo e senón na nosa canle de YouTube en TV Cerceda. Aí terán íntegramente, poderán seguir o pleno que tivo lugar onte. En canto á programación do Nadal, que xa comeza mañán co encendido das luces, a programación de Nadal que fai o Concello de Cerceda, comeza mañán sábado, día 29, co encendido das luces nos campos da Feira de Cerceda e no campo da Feira das Nenas da Silva. O horario é de 6 da tarde ata as 8. Nesa franxa de idade se encenderán as luces, pero tamén haberá degustación de filloas e tamén ali se poderá ver, en este caso no campo da Feira de Cerceda, un poboado navideño feito pola artista larachesa Anomar, que tamén fixo na entrada da casa do Concello un Belén realizada por ela mesma, un Belén en xebre. Eso ven sendo o que haberá mañán sábado, 29 de novembro, encendido das luces de Nadal. Todos aqueles interesados en pasalo ben, en divertirse, a ver o comenzo do Nadal en Cerceda, nos campos da Feira de Cerceda e a Silva, encendido das luces de Nadal. E dentro do programa de Nadal tamén o venres 18 de decembro visitará Papá Noel en Cerceda e logo terá lugar a cabalgata de Reis o día 5, víspera do día de Reis, tamén estarán os Reis Magos en Cerceda. Todo elo dentro da programación de Nadal que organiza o Concello. E tamén hai máis actividades porque mañán sábado hai un monólogo de Leti da Taberna. Mañán sábado, día 29, ás 8:30 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda terá lugar un monólogo de Leti da Taberna chamado Enredada. É gratuito e teñen que escribirse previamente na web do Concello. Leticia Miraz, máis coñecida como Leti da Taberna, é taberneira de nacemento e sociosanitaria de formación. Decir que en maio de 2020 comenzou a subir contidos a TikTok e actualmente acumula dúcias de miles de seguidores nas redes sociais, convertíndose nunha taberneira virtual. Utiliza a retranca para realizar crítica social. Este monólogo, mañán sábado, ás 8:30 no Auditorio Municipal de Cerceda. Agora falámosles de un simulacro que tivo lugar no Colexio Cruce, un simulacro de incendio que este pasado mércores tivo lugar no Colexio O Cruce de Cerceda, un incendio imaxinario que surdiu no laboratorio e de xeito inmediato evacuaron o centro segundo o protocolo existente para estes casos. Acudiron para aplacar a emerxencia un camión de bombeiros, a Policía Local e Protección Civil. Foi organizado polo Grupo de Bombeiros de Ordes, Protección Civil de Cerceda e a Dirección do Centro. En este caso, Honorino Raña, presidente local da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil e Bombeiros do Parque Comarcal de Ordes, e Mar Pérez de Protección Civil de Cerceda, falaron con nos deste simulacro. Vamos no plan de ejercicios anuais que temos cos coles de toda a comarca, vamos a simular un incendio, neste caso no laboratorio. En principio, os medios propios do centro non van a ser capaces de solventar esa incidencia e van a avisar ao Parque de Bombeiros de referencia, que aquí en Cerceda é o que se encontra no Concello de Ordes.
que é para a comarca de Ordes. Chegaremos, simularemos que apagamos ese incendio, pero o que nos interesa valorar non é tanto o traballo dos bombeiros, senón como o profesorado, o equipo directivo, o alumnado se comporta ante unha incidencia, ante unha emergencia, neste caso un incendio. Se o que se ven a valorar é mellorar, se hai unha cousa a mellorar, vai englobado dentro dun plan de simulacros que hai anualmente en todos os centros educativos, empresas e demais, un simulacro máis, seguir practicando. E que valoración, é dicir, que importancia ten facer isto? Pois toda, imagina, pois ante unha emergencia poder evacuar, que é o que nos interesa nos centros educativos, facemos unha especial incidencia, valoramos que a evacuación do centro se faga o máis ordenada posible, o máis rápido posible. O máis importante cando hai un incendio ou unha emergencia é evacuar a todo o personal, tanto docente como aos alumnos, como neste caso pois alumnado de corta edad, para que poñelos nunha zona segura hasta que cheguen os medios externos, bomberos, sanitarios, o que corresponda, e poder resolver a incidencia. Pasando isto a un caso real, realmente que se mobilizaría? Chamarían os bombeiros e que mobilizaríades vos? Bueno, según a incidencia, pero o normal e o general é bombeiros, policía local, protección civil e sanitarios se houbera víctimas. Se xa nun primeiro momento se confirma que a incidencia generou algún tipo de víctima, os sanitarios, senón policía local, protección civil e bombeiros. Todos escoitamos continuamente que hai xa problemas en moitos parques de bombeiros por falta de persoal. Non sei como estamos nós aquí cubertos en Ordes, non é unha cousa que ahora nos competa, pero sí que nos interesa a todos porque nos afecta a todos. Bueno, ahora mismo, de feito, nestes momentos, pues, estamos nun momento complicado, sí que non hai todo o personal que debera, sí que está a Xunta de Deputación pois pendente de convocar unhas prazas que ampliarán a dotación dos servicios e iso beneficiará tanto aos servicios pola súa propia seguridade como á cidadanía na que repercute dito servicio. Sempre escasean estas cousas, pois, bueno, os profesionales, os técnicos, pois, sempre nos gustaría ter máis personal. Si que é verdade que agora estamos nun momento de escaseza. Esperamos que ao largo do ano 2026 pois se convoquen as prazas e se solucionen. Sí. Desde Protección Civil hai que ter en conta que basicamente somos apoio logístico. Es decir, imagina tanto un incendio, nos acudiríamos como apoio logístico, por cercanía vamos a ser os primeiros en chegar, pero sempre tendo en conta que bomberos ven de camiño. ¿Vale? Entonces, o que faceríamos sería adelantarlle esa información para bomberos, o sea, comprobar que está evacuado totalmente, que non hai xente dentro, si temos algo de riesgo que poida explosionar, incluso si queda xente dentro para telo en conta cando chegue bomberos. E, pois, bueno, ter totalmente libre as vías de acceso para bomberos, que son os que realmente van a intervenir e entrar nesa actuación. Imagínate, se alguén nos confirma que en unha aula hai unha persona ferida que non pode salir, nós temos que saber exactamente onde está esa aula, e cando chegue bomberos saberlle explicar e como ceder, e incluso buscar unha persona que conozca ben o colexio para que poida acompañar a bomberos nese recorrido. Quer dizer, non entraríamos o apoio logístico de por sí, quer dizer, hai profesionales xa preparados para estos temas. Bueno, que importancia ten, Mar, este tipo de actos que xa non é o primeiro que se fai e inténtase de alguna maneira pois repetilo para que? Para que vale isto? Ben, a importancia é que, sobre todo os nenos, que cando temos así grandes multitudes, que teñan o coñecemento de que eso que nunca ocurre, pode ocurrir, e que teñamos a costumbre, sobre todo a importancia de, en un simulacro ante algo real, unha emerxencia real, salir con calma, de forma ordenada, e que non formemos unha estampida onde de repente non sabemos quen temos no colexio, quen non temos, si falta xente ou si non falta. Entón, sí que é moi importante, unha, para concienciar os nenos desde pequenos é estupendo, vale? Porque ao fin e ao cabo é o noso futuro, e bueno, pois ante algo real sempre van a saber reaccionar dunha forma moito máis controlada, tranquila e evitando así pois que haxa posibles víctimas. Temos a importancia vital dos profesores, dos mestres. Por suposto, quero dicir, neste caso son os pilares, eles son os que teñen estudiado tanto o plan de evacuación, vale, como as posibles causas, e eles son quen teñen que guiar a eses nenos e asegurarse de que esos nenos todos están fora. Pero si é certo que a súa labor é fundamental e imprescindible, si os nenos os vamos adaptando a saber actuar cando reciben unha orden do profesor de decir salimos, que sepan que teñen que salir, que non poden enredar a coller cousas nin nada polo estilo, quer decir, si todo eso vamos concienciando a xente ante algo real que deseamos que non ocurra nunca,
sabemos que unha parte importante de salvar vidas está cuberta. Cambiamos totalmente de tema para falarlles agora dos campamentos de Nadal que organiza o Concello de Cerceda para a época do Nadal para a conciliación da vida familiar e laboral. Este campamento de Nadal será dende o día 22 de decembro ata o día 7 de xaneiro do ano que ven, de 9 da mañán a 2 da tarde, agás os días festivos, fins de semana. Terá lugar no Centro Cívico, no Pabellón Municipal de Cerceda e tamén no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. As inscripcións van a estar abertas ata o próximo día 16 de dicembro e poden inscribirse por rexistro na planta baixa da Casa do Concello presencialmente de 9 a 2 ou a través da sede electrónica. Na web do Concello atópanse as bases e tamén os modelos de solicitude. O precio é de 50 euros a quincena, 50 euros a quincena, e no caso de segundos irmáns, 30 euros. Van a realizar actividades lúdicas adaptadas ás diferentes edades de ámbito cultural, xogos, manualidades, obradoiros de cociña, de Nadal, etc. Se queren ter máis información tamén poden chamar o teléfono 981 68 50 36 polas mañáns. E como xa decíamos onte, o Comité de Seguimento do Fondo de Transición Xusta de España, que vai ata o ano 2027, desenvolveu antonte e onte a primeira xornada da súa reunión anual en Cerceda, centrada en avaliar o avance das actuacións na zona de transición xusta de Meirama. A delegación, integrada por ao redor de 40 persoas e acompañadas polo director xeral de Cohesión de Fondos Europeos, Ángel Tarrío, desplazouse ao Concello de Cerceda, donde foron recibidos polo alcalde Juan Manuel Rodríguez e outros membros do goberno local, para coñecer proxectos clave vinculados á recuperación económica, social e ambiental do territorio. A visita comenzou coa recepción institucional no viveiro de empresas, onde o alcalde Juan Manuel Rodríguez deu a benvida aos asistentes e a continuación a comitiva desplazouse ao Museo da Minería, onde Sonia Bocija, técnica do Concello, acompañou ao grupo nun percorrido pola historia extractiva da zona, explicando a evolución da actividade e o impacto que tivo no desenvolvemento local. Máis tarde, en este caso Ramón Silva, representante de Naturgy, foi o encargado de guiar a visita polo lago das Encrobas, onde relatou o proceso de restauración ambiental tras o cese da actividade mineira, así como a transformación do espazo. Durante a tarde tamén tivo lugar unha exposición sobre o plan de reinserción laboral das persoas afectadas polo peche das centrais térmicas. A presentación correu a cargo de Pablo Fernández, secretario xeral de Emprego e Relacións Laborais da Xunta de Galicia. Por outra banda, o director xeral de Cohesión e Fondos Europeos, Ángel Tarrío, destacou o valor destas visitas para comprender o impacto real. A xornada concluiu no viveiro de empresas cunha presentación de proxectos públicos e privados cofinanciados a través do Fondo de Transición Xusta, nos que se puxeron de manifesto as novas iniciativas empresariais e innovacións que están a xurdir o abeiro destas axudas. O encontro pechouse cun espacio de diálogo no que representantes institucionais, empresas e outras entidades poideron intercambiar impresións e propostas para seguir fortalecendo o futuro da comarca. A presentación foi pechada polo propio alcalde de Cerceda, quen reclamou un pacto real para que a transición xusta siga o bo camiño, que os cartos cheguen aos concellos e ao territorio. Agora falámosles de un corte de agua que haberá o martes da semana que ven. Seguindo coas obras de mellora na rede de distribución de agua, a empresa concesionaria do servicio Espina e Delfín confirmou que haberá un corte o próximo martes, día 2 de decembro, pola mañán. Vai afectar a gran parte da rede de agua de Cerceda. En concreto será o martes, día 2, de 8:30 da mañán a 1 da tarde, e vai afectar o núcleo urbano de Cerceda, o polígono do Acevedo, vai afectar a parroquia de Meirama, a de Encrobas, Queixas e zonas próximas. Así que, por lo tanto, gran parte do concello se vai a vir afectado por este corte de suministro de agua que será o martes 2 de decembro de 8:30 a 1, así que xa teñen que ter previsión e precaución con aqueles electrodomésticos que precisen de agua. E tamén, o mércores da semana que ven, día 3, se pode renovar o DNI en Cerceda e tamén o pasaporte, se o precisan. Se queren, pois aínda queda algunha praza para renovar o DNI ou o pasaporte, teñen que pedir cita na planta baixa do Concello, nas oficinas da Policía Municipal.
E tamén en canto ao programa de termalismo social do Inserso, ten aberto plazo e vai a rematar o vindeiro xoves 4 de decembro, será o último día para poder sacar praza para a primeira das quendas, que vai de febreiro a agosto do ano que ven. 4 de decembro sería o último día. E se queren ir na segunda quenda, que sería de setembro a decembro do ano que ven, aínda teñen de prazo ata o 15 de maio. O programa de termalismo do Inserso, se queren que lle axuden a tramitar directamente, que lle tramiten, poden chamar ao teléfono 981 68 60 68, que é o teléfono de servicios sociais, e se queren tamén poden pedir cita ou achegarse á terceira planta da Casa Consistorial. Pois xa nos deportes, hoxe venres, imos a saber que encontros hai para esta fin de semana, comenzando pola primeira categoría Galicia, donde mañán sábado terá lugar o encontro do Queixas. Bizoño-Queixas, mañán sábado, ás 5 da tarde, no campo do Pinar. Ese será o encontro do partido que enfrontará o Bizoño e o Queixas para este sábado, ás 5 da tarde, no campo do Pinar. Na terceira categoría Galicia, os tres xogan o domingo. Coirós Atlético Cercedense, o domingo ás 4:30 no campo da Cortella en Coirós. O San Martiño xoga na casa San Martiño Vilasantaro. O partido é o domingo ás 4 da tarde no campo do Roxo. Mentras que o Rodís xoga fora da casa. Atlético Sobrado Rodís. O partido é o domingo ás 4:30 da tarde no campo municipal de Sobrado. E no fútbol femenino xógase o encontro aplazado anteriormente entre o Atlético Cercedense e o Culleredo. Será o domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Atlético Cercedense e Culleredo, domingo ás 12 no Roxo, que no caso de vencer recuperará o primeiro posto o equipo femenino na categoría da terceira galega. Os xuveniles xogan mañán sábado Atlético Cercedense Xuvenil Betanzos. Mañán sábado ás 5 da tarde no Roxo. Os cadetes xogan o domingo fora da casa, Atlético, o sea, 11 caballeros B, Atlético Cercedense cadete, o domingo ás 10 da mañán no campo do Lendoiro. Os infantís xogan na casa, fora da casa tamén, en Santirso C, Atlético Cercedense Infantil, o domingo ás 10 menos cuarto no campo do Monte. En canto aos alevíns, queda pendente o partido do B. Atlético Cercedense Alevín B xoga mañán sábado en casa contra Ordes. Atlético Cercedense Alevín B, Ordes B, mañán sábado ás 11:15 no Roxo. Os benxamíns, pola súa parte, xogan mañán sábado en Betanzos. Betanzos Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado a 1 no campo do Carregal, mentras que o B xoga na casa. Atlético Cercedense Benxamín B Curtis, mañán sábado ás 10 da mañán no Roxo. E tamén xoga mañán sábado os prebenxamíns en Betanzos. Betanzos Atlético Cercedense Prebenxamín, mañán sábado ás 12 do mediodía no campo do Carregal. Nos maiores, no fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, tamén para mañán sábado, San Martiño Sigrás. Mañán sábado, ás 4:15 no campo da Revolta. San Martiño, líder, ademais destacado. Mentras que o Cerceda xoga en Cambre. Cambre, veteranos de Cerceda, mañán sábado, ás 6 da tarde no campo dos Pinares. E na segunda B, o Rodís xoga o domingo. Rodís Larín o domingo, ás 10 da mañán no campo do Roxo. Sorte a todos eles. O tempo para mañán sábado. Mañán sábado Galicia quedará ca influencia dunha fronte activa que vai a cruzar a comunidade nas primeiras horas da tarde e con isto teremos ceus anubrados en todo o territorio, en toda Galicia, con precipitacións febles que se poden intensificar co avance do día. Pola tarde, co paso da fronte, as chuvias serán xeralizadas e de intensidade localmente forte na mitade sur e oeste da comunidade. Nos cumios máis altos, ao final do día, poden ser de neve. As precipitacións, as temperaturas mínimas terán un lixeiro ascenso e os valores máximos sin demasiados cambios. Os ventos sopran de suroeste moderados en xeral, fortes no litoral norte e nas zonas altas. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eiris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Desfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.